Non sei se sabedes que agora pechou o ano 2024, pechou con dúas convocatorias de OPEs moi importantes, a unha aquí en Galicia do Sergas, outra a nivel tamén do Estado. Son milleiros de postos de traballo aí en xogo que van sair en próximos meses, entendo, pero como que nos pode brindar máis luz sobre isto é Alfonso Villares, imos saudalo. Ele socio fundador de Nós Oposicións. Que tal, Alfonso? Moi boas tardes. Hola, boa tarde. Estades agora nun momento de moita actividade, entendo, non? Pois efectivamente, comeza o ano, novas oportunidades que surdiron porque, o día 31 de decembro, o último día do ano de 2024, publicáronse dúas ofertas públicas de emprego moi importantes, unha do Sergas con máis de 1.157 prazas e outra da Xunta con máis de 1.900, das cales 593 son da Cipso Libre, e polo tanto é unha oferta ou dúas ofertas moi importantes que, son moitas especialidades dentro desas ofertas as que hai e que lle permiten a calquera persoa que queira acceder á administración pública prácticamente preparar con calquer tipo de titulación ou incluso ningún tipo de titulación unha oposición. Vai a máis o interese por atopar un traballo estable, unha estabilidade laboral, isto que se dicía un posto de traballo para toda a vida. Alfonso, vos desde a pandemia notades que isto vai a máis? Os últimos anos, e podemos falar dos últimos anos, o mellor a partir do 2017-18, houve un aumento importante e significativo que se mantivo nos últimos anos, de aumentar o número de prazas ofertadas, a xente tamén aumentou o número de persoas que as preparan. E todo isto hai que ter en conta que non é que se aumenten o número de funcionarios e funcionarias, sino que coincide que estos anos son anos onde moitísimos traballadores da administración pública se están a xubilar e, polo tanto, se necesita repoñer a ese persoal. E, polo tanto, por aí veñen o número importante de ofertas que está vendo. Entón, non é como moitas veces se comenta que se aumente o número de prazas públicas, sino simplemente o que se fai é repoñer ese número de persoas que é necesario para que sigan funcionando os servicios públicos, que evidentemente son fundamentais e necesarios, porque temos que ter en conta que aí están traballadores da sanidade, traballadores da administración de educación, traballadores da administración pública autonómica. Sin todo elo non funcionaría a nosa sociedade sin todos estos traballadores e traballadoras. Dicías, por exemplo, agora no inmediato Sergas, 1.157 prazas, Xunta, 1.900 prazas. En xeral, os requisitos como son? Xa siguen, dependendo da categoría, serán uns ou outros, pero digamos que o abano de posibilidades abarca todo tipo de perfis ou hai que ter un determinado perfil para opositar a estas? Absolutamente. Ahora mismo, con estas dúas ofertas, hai prazas para todo tipo de perfiles, é dicir, aquelas persoas, como decíamos antes, que non teñan ningún tipo de titulación, simplemente que teñan o certificado de escolaridade, teñen prazas ao seu dispor para preparar, imaginámonos pinche, como pode ser subalterno, todo ese tipo de especialidades non necesitan ningún tipo de titulación, simplemente con preparar a oposición, superala e ser dos millores e simplemente é suficiente. E logo hai outras moitas prazas onde se require o mellor o título de grado de educación secundaria e en moitas delas unha titulación específica, sobre todo en categorías sanitarias, onde evidentemente hai que ter unha titulación específica para poder optar a esa praza. Pero a oferta que hai é unha oferta moi amplia con un número de plazas moi significativo, xa digo, en numerosísimas categorías, tanto específicas con algunha titulación como xenéricas. Aí podemos falar dentro das xenéricas, por exemplo, auxiliares administrativos, PSXs, etcétera, que son plazas que pode acceder simplemente co título de graduado en educación secundaria sin ningún tipo de problema. E Alfonso, cal é o segredo para que unha persoa, xa non digo que saque a praza ou non, porque isto depende de moitos factores, pero que se manteña ese espírito, esa ilusión, non, de poder sentarse a estudar, ter unha rutina? Hai un segredo, hai unhas pautas? Sí, a ver, segredos non hai ningunha, a cuestión é simplemente un traballo de constancia, de compromiso, de motivación, de ter un plan de preparación que sexa realista. Para nós algo que é fundamental, o acompañamento ao largo de todo ese proceso, porque temos que pensar que calquer persoa que decida preparar unha oposición, un proceso selectivo,
é un proceso longo no tempo, é dicir, estamos falando dun mínimo de 8-10 meses para facer unha preparación. Depende moito, por suposto, da categoría que se prepare, pero así como mínimo estamos falando de eso. E ao largo de todos esos meses hai que contar que vai haber momentos mellores, peores, de dúbida, de desesperanza, e o feito de ter un acompañamento, a alguén que vaya pautando, que vaya indicándoche que, bueno, pues que esos momentos que pasan de dificultades que son normales, como se poden superar, que estrategias se poden aplicar, axuda moitísimo. É dicir, e aí é onde falamos sempre do plan realista, é dicir, canto tempo dispoño para preparar, que motivación teño, esta especialidade, o sistema de selección, é dicir, o sistema de examen, se axusta ben ás miñas características ou este non me vai demasiado ben porque o mellor é tipo test e a mí o que se me dá mellor é facer outro tipo de exames. Toda esta serie de cuestións un opositor ou unha opositora debería de plantexalas antes de tomar unha decisión de que oposición preparar. Recoller información, ver que opcións hai e a partir de aí tomar unha decisión. Porque eso, desde logo, aforra moitísimo tempo despois a futuro, que unha vez cando se ten claro, se toma a decisión, se fai ese plan de traballo e se empeza o camiño. Alfonso, a que crees que se debe que cada vez os máis novos, cando rematamos unha carreira, pois optamos pola vía da oposición? Bueno, eu non sei, pero supóñome que haberá dous factores fundamentais. Un, a posibilidade de acadar un traballo estable no tempo, que eu creo que son unha motivación importante, e logo hai outra motivación que moitas veces non se fai mención a ela, pero que tamén é moi importante, porque en nosa oposicións así o percibimos constantemente, é o feito de traballar a prol, pois eso, dunhos servicios públicos que sexan de calidades e coa motivación de poder facer un traballo que repercuta positivamente en toda a sociedade. Esa é a motivación de moitísima xente tamén. Moitos docentes que preparan oposicións, moitos persoal do ramo sanitario, hai esa verdadeira vocación, esa verdadeira motivación por desenvolver unha carreira profesional que beneficia a toda a sociedade. Por lo tanto, pois é unha motivación que leva moita xente pois a esforzarse, a traballar para conseguilo. Evidentemente, tendo en conta que é un traballo pois que despois se mantén no tempo porque hai unha estabilidade, unhas condicións que son boas de traballo. Levades moitos anos formando opositores, seguro que tedes unha manchea de anécdotas, de curiosidades, desde aquel opositor que o mellor con 8 meses chegoulle para sacar unha praza, a aquel que leva pois casi tanto tempo que xa da familia. Alfonso, hai de todo isto, non? Pois levamos máis de 20 anos e, polo tanto, ao longo destes máis de 20 anos, evidentemente temos coñecido de todo, pero, bueno, un pouco a cuestión que hai que ter en conta é que unha persoa que decida preparar oposicións ten que ter en conta que, ao mellor, a primeira volta ou a primeira vez que vai ás oposicións non o ten unha praza. Pode, ao mellor, superar os exames, que é moi probable, se hai un bo traballo, pois eso é moi factible, pero ao mellor non é suficiente para sacar unha praza, pero sí que pode ser suficiente ao mellor para empezar a traballar facendo sustitucións ou interinidades, e iso despois nos permite cada vez ter máis fácil o poder nunha seguinte ocasión obtelo. Pero evidentemente hai casos moitos en que desde a primeira